con a máxima motivación e ilusión. Sempre, sempre, porque ao final eh, nos podemos facer historia en estes xogos, porque nunca aconteceu a victoria contra, contra os equipos grandes, contra as equipas grandes, e, e nos ten, temos a oportunidade de poder facer historia, e iso para nos é eh, unha ilusión moito grande, e a por vamos. pues, pois, pois un Benfica forte que, que de tres victorias seguidas, que acho que está eh, perto eh, do nivel da época pasada, e obviamente o actual... Eh, equipa máis forte da época pasada, o actual campeón, e non se, bueno, sabemos de eso, pero aquí na casa eh, a nosa idea é que non escapen puntos, que non que os puntos non vayan embora e da igual o rival que venga.